Compráceme moito dar a benvida e presentarles a profesora Ofelia Rei Castelao, non só porque se sea un referente indiscutible da historiografía, que tamén, sobre todo, porque pola súa brillante trayectoria xa desde os seus inicios nos comezos da década de 1980 é unha incontestable guía para as mulleres investigadoras galegas. Agradecémoslle moi sinceramente que aceptara a invitación do Museo de Pontevedra para impartir hoxe aquí a ponencia titulada Emancipación e Transgresión, Mulleres nos Conventos na Idade Moderna. Desde 2002, a profesora Ofelia Rei é catedrática de Historia Moderna na Universidade de Santiago, centro onde se licenciou en 1978 e onde se doutorou en 1984 con unha excelente tese titulada O voto de Santiago na Idade Moderna, alcanzando nambos casos o premio extraordinario. Na Facultade de Historia de Santiago ven exercendo desde a súa licenciatura unha sobresaínte recoñecida carreira docente e investigadora, sendo autora de unha dúcia de libros, de máis de 300 artigos en prestixiosas publicacións tanto nacionais como internacionais, ademais de numerosas colaboracións en obras colectivas. É directora de estudos da Escola de Estudios Superiores en Ciencias Sociais de París, foi profesora invitada na Universidade da Sorbonne e tamén a de La Plata en Argentina e a de APUC de Chile. Ademais de membro correspondente da Comisión Internacional de Demografía Histórica, da que foi vocal en Sydney, Australia, centrou parte da súa vida académica na xestión de proxectos na Axencia Estatal de Investigación e ten dirixido preto de 30 tesis doutorais, un gran número de tesis de licenciatura e máis de 25 proxectos internacionais de investigación. Ademais de dirixir durante varios anos o Obradoiro de Historia Moderna, forma parte do Comité Científico de máis de 30 revistas. Como recoñecemento a súa destacadísima trayectoria, da que estou resumindo moitísimo, pois en 2011 foille concedido pola Xunta de Galicia o premio María José Bonenburger. En 2017 ingresou na Academia de Historia de Portugal. En 2022, polo seu libro El vuelo corto, Mujeres e Migraciones en la Edad Moderna, foi galardonada, moi merecidamente, co Premio Nacional de Historia. Esta é unha obra que é unha boa mostra da súa metodoloxía impecable, que é característica de todos os seus traballos, e tamén de como a autora investiga e analiza a historia desde un novidoso enfoque actualizado na perspectiva de xénero, un tema no que leva traballando desde hai moitos anos e que testemunhan outros libros tan importantes como Historia das Mulleres en Galicia desde o século XVI ou XIX, que foi publicado xa no 2009, é dicir, cando este tema, a perspectiva de xénero, ainda non estaba tan de moda como está actualmente. E tamén gustaríame citar outra obra que publicou no 2019, que é El reto de romper un techo de cristal en el siglo XXI, Mujeres e Ciencias Humanas en el Sistema Académico e Científico Español, onde desde o seu coñecemento personal reflexiona sobre como na actualidade as universidades españolas, aínda estando entre as que teñen máis alumnado feminino, seguen a atopar estas mulleres grandes dificultades en conseguir un equilibrio real entre os distintos sexos. Como comentaba ao principio, e xa para terminar a miña intervención, a doutora Rei Castelao dedicará hoxe a súa intervención a analizar a vida das relixiosas durante a Idade Moderna. Penso que en ningún lugar pode ser mellor escenario para acollela. Santa Clara de Pontevedra, un convento que ademais Ofelia coñece moi ben, pois fai uns anos, ahora fai un momentinho comentábamos, dirixiu a tesis de licenciatura de Gabriel Otero de Pontevedra, onde se analizaban as particularidades da estrutura económica deste convento.
este propio templo, coa súa riqueza ornamental, coas súas pinturas, murais e os seus fermosos retablos do século XVIII, aínda que hoxe tristemente baleiros da súa imaxinería, falan da importancia da idade moderna neste convento que desde o século XIV ata o 2017 foi habitado por xeracións e xeracións de monxas que crearon, consolidaron e conservaron este patrimonio conventual. A memoria e nome de dúas delas falan tamén neste espazo. Por un lado, a mítica monxa Frade, que se cuxos restos atopan salir naquel sartego, a que se chamou Sor María de San Antonio e no mundo María de Galvez, a quen se atribúe o descubrimento da canteira na horta do convento e tamén a súa colaboración na construción da monumental muralla que rodea o convento. E no segundo lugar, e xa para terminar, a Sor Benita de Jesús de San Juan Evangelista, pertencente a unha familia noble das que ahora nos falará Ofelia, dos Mariño de Lobeira, que en 1708 encargou, pagou a un pintor italiano establecido en Madrid o fermosísimo cadro da Virxen dos Desamparados que estivo hasta o 2017 naquel retablo do fondo da nave e que esperamos que en algún momento, o máis pronto que tarde, poida regresar ao seu emplazamento orixinal. Sen máis, deixo xa o espazo a Ofelia. Bueno, moitísimas gracias por esta presentación xenerosa, amable, afable e todo o positivo que eu poida dicir. E moitísimas gracias ao museo por darme a oportunidade outra vez de estar aquí e falando do que me gusta, que é a historia, e especialmente a Garledo, que en todo momento estuvo pendente de organizar o meu viaxe e atentísima a calquera das miñas necesidades. E a todos ustedes por estar aquí esta noite tan mala e con tan mal tempo, ¿no? O que vou a falar hoxe, o título foi proposto polo museo e pareceme do máis axeitado, porque realmente emancipación era o que tiñan as monxas, é dicir, xunto coas mulleres viudas, eran, sin dúbida alguna, na Edade Moderna, como na Edade Media, as máis libres. Dentro dos conventos realmente non había autoridade ninguna en ningún momento, como creo que nos conventos femeninos sigue sin haber ninguna autoridade. Logo explicarei de que ven isto, ¿no? Entón, o que vou a tratar de abordar aquí precisamente a emancipación, pero tamén ese punto da transgresión que houve e que ademais cada vez é máis estudiado, porque teñamos moitísimas dificultades para saber cantas monxas en un momento dado non chegaron a ser profesas, foran novicias, ou ben aquelas que, sendo profesas, abandonaron voluntariamente os mosteiros e conventos, ¿no? Esta última línea está sendo moi traballada por moitísima xente que están buscando nos arquivos o que parecía que era unha anécdota e que vai sendo cada vez máis relevante, fundamentalmente a finais do século XVIII e principios do século XIX. De feito, terminarei precisamente falando destas mulleres transgresoras que en un momento determinado deixaron os hábitos cansas, como decían, deste repugnante estado, como decían todas elas. Ben, o monacato femenino galego non ten moita bibliografía porque temos un problema moi serio e é o acceso aos documentos dos conventos femeninos, non así dos masculinos. En 1835, o goberno liberal expulsou a todos os homes dos mosteiros e conventos de España a lei de exclaustración, que foi paralela á lei de desamortización. A lei de exclaustración non se lle aplicou ás mulleres, porque na Revolución Francesa sí que se fixo a expulsión dos homes e das mulleres e xenerouse un enorme problema humano. A donde volvían as mulleres dos conventos e dos mosteiros? Si marcharan con 12 anos e tiñan 70, tiñan que volver a unha familia que xa non as conocía. Morreran os seus pais, os seus irmãos. Entón, ese problema non se repite en España e deciden non exclaustrar as mulleres. A desamortización desartellou todos os arquivos do clero regular, todos. Porque, como se iban a vender os bens do clero por parte do Estado, o Estado levou fundamentalmente para Madrid e tamén para os nacentes arquivos provinciais, que ainda non estaban organizados, os
documentos que acreditaban as posesións dos conventos e dos mosteiros, tanto femeninos como masculinos. Esa disgregación foi gravísima, porque para o Estado carecía de interés. Para que se querían os libros de contas? Non valían para nada. Un libro de contas do século XVII non tiña valor e destruíronse en moitísimas ocasións. E o que é peor, destruíronse os libros de gastos. Que interés poder tiña, por exemplo, que os beneditinos de San Martín Pinario comeran isto ou outro, non? Que gastaran isto ou outro. Entón, a destrucción foi terrorífica. Hoxendía, esa documentación está fundamentalmente nos arquivos provinciais, cunha excepción que nunca se supo moi ben por qué, que o arquivo da Universidade de Santiago, que ten unha sección fabulosa de documentación do clero, masculino e femenino. Pero as monxas retuveron unha parte da documentación e, hai que decirlo en público, foi sempre inaccesible. Tan inaccesible que na última tese de doutoramento que eu dirixín, que a de Ana Sixto Barcia, as dificultades foron tantas que la levaban a carta do arzobispo e as dominicas de Belvís dixeronlle que nido papa, o sea, literal, e non pudo acceder, o cual era especialmente grave porque o pai desta rapaza traballara gratis para as monxas de Belvís durante anos, ¿no? E non pudo consultar absolutamente nada. E isto é sistemático. O Carmen Descalzo de Arriba, de Santiago, eso ni siquiera hoxendía deixan ver nada de nada de nada, ¿no? Co cual nos temos que facer un esforzo para recompoñer a vida que había dentro, porque naturalmente fora había moita documentación. Decir, por exemplo, as monxas tiñan que ir ao notario desde o primeiro momento, porque había que renunciar á herdanza, e iso facía ante notario. Todos os pleitos que iniciaban as monxas eran directamente ante notario: compras, ventas, préstamos. Entonces hai unha morea de documentación fora, pero que é moi dificultosa de analizar. Por eso, aquí antes mencionaban a Gabriel Otero Piñeiro, que tuve unha honra de dirixirlle unha tesina preciosa, que levou o premio da Diputación de Pontevedra, que ya publicaron, ¿no? Concepción Burgo López fixou unha tese de doutoramento sobre San Paio ante altares, esa mole, o monasterio femenino máis rico de todo o norte español, o sea, sin paliativos, unha inmensa masa de pedra que custodiou as fillas das familias máis ricas de Galicia, que non permitían nunca que lles chamaran sor ni madre, foron sempre doña fulanita de tal, ¿no? Ese mismo mosteiro foi atendido por o padre García de Colombás en unha obra fantástica, Las señoras de San Paio, que precisamente sobre San Paio ante altares, que unha fonte maravillosa, porque él sí que o deixaron entrar e, polo tanto, él pudo consultar documentación que nos non, ¿no? E él realmente, todas as cousas que vou a decir aquí da mala vida das monxas, en gran parte está explicado por él, que era moi crítico en estas mulleres. Bueno, logo, por exemplo, Ana Sixto é a que últimamente sacou máis cousas sobre estas monxas fuxidas que son tan interesantes. Bueno, non vou mencionar aquí os problemas todos que temos con os distintos rangos de documentación, porque xa a finales do século XVIII os conventos pequenos foron se unindo, logo nas guerras, na de independencia, unhas perdas, que sempre se botan culpa aos franceses. Eu non creo que hubiera tanto francés para queimar tanto arquivo, porque de feito, por exemplo, as monxas de Allariz, que sempre din que queimaron a documentación, eu creería, se non fora que o día siguiente de marchar os franceses, presentáronse a Real Audiencia intentando subirlle rendas aos campesinos, ¿no? Entón, pues eu creo que era simplemente que fixeran desaparecer documentos que non lles conviñan, ¿no? E logo, nos temos un problema co monacato femenino, e é que, a diferencia do masculino, non hai crónicas dos mosteiros e dos conventos. Aquí aparece en pantalla unha crónica da provincia franciscana de Santiago, que é moi interesante. Bueno, ten unha parte maravillosa, todos os frades franciscanos e todas as monxas clarisas eran todos santos e santas, pero, facendo unha lectura crítica, esta obra é moi útil, son dos volúmenes enormes que se publicaron no século XVIII en Santiago, ¿no? E aí onde aparece, por exemplo, a historia da monxa frade e outras historias que de corpos santos e monxas que tiñan aparicións, do que vamos a falar agora, ¿no? Ben, moita da xente que ten escrito sobre o monacato femenino, que moitísima xente da erudición clásica, normalmente presenta o monacato femenino como monacato enclaustrado, austero, pobre, que reza. Claro, onde está o problema? Inda seguimos tendo que desmentir eso, porque normalmente collen a normativa
e creen que a normativa é a vida real, ¿no? Por unha parte, as reglas, as órdenes, son marcos legales que non teñen efecto ningún, ¿no? A regla franciscana, pues, e o a que rexe para as clarisas, non deixan de ser textos moi breves que din que, bueno, que teñen que ser piadosos, que teñen que orar e laborar, non teñen logo práctica real. Moitísimo máis importante era a normativa que saía do papado e, sobre todo, 1563, o final do Concilio de Trento, que marca a toda a Europa católica e a América católica ata a finales do século XIX, hasta o Vaticano I, ¿no? Aí a normativa queda moi clara do comportamento do monacato femenino, que é o que nos interesa hoxe, aquí e en América, ¿no? Bueno, o caso do monacato femenino en América, eso é para empezar e contar e nunca rematar, porque é apasionante o que ali pasou, ¿no? Ahora ben, no caso da monarquía hispánica, que era no que estamos falando, os tratados de colaboración entre Roma e a monarquía hispánica, realmente desde Felipe II, que manda na Iglesia española a Felipe II, e cando chegan os Borbóns con concordato de 1753, o papa estaba en Roma e aquí quen mandaba era quen mandaba, ¿no? Entonces había unha vixiancia, pero unha vixiancia moi lonxa. E logo, as congregacións das órdenes. Este convento, como todos, pertenecían a, en este caso, a provincia eclesiástica de Santiago. Se estuviéramos falando de San Pablo Antaltares, pertenecía a Congregación Benedictina de Valladolid. E esas organizacións teñen un enorme poder, porque son as que facían, digamos, que a política global, ¿no? E dictaban o que se chamaba constitucións, definicións, e logo un documento precioso que son as cartas acordadas. As cartas acordadas son as cartas programáticas dos presidentes das congregacións, ¿no? Son fabulosas para a vida, porque, ao fin e ao cabo, son homes e mulleres que foron elexidas. E en vez de prometer, bueno, vamos a partir de ahora, as nosas normas van a ser máis rigurosas, o claustro, ao contrario, bueno, que me vote a min, que sepa que vamos a rebaixar isto, polo tanto, estamos xa nunha normativa en donde permitía un amplio marxen de acción, ¿no? E, sobre todo, cando vamos a ver, o que nos interesa a nós, as actas capitulares, de cando elas se reunían, que falaban entre sí, e cando chegaban os visitadores que periódicamente entraban para ver o que estaban facendo, ¿no? Bueno, os visitadores, sempre que os leemos, son sempre notas de escándalo. Vamos a ver, isto que é, ¿no? Pero sin excepción, que non hai un solo convento en donde se cumprirá unha norma mínima. E a razón é moi ben fácil de entender, ¿no? En a Idade Moderna, as que entraban por vocación era unha mínima parte. E as que estaban aí era un modo de vida, como xa era a finales da Idade Media. É dicir, este convento foi para resolver un problema dunha familia. Un problema de colocar as fillas, ni máis ni menos, ¿no? Entón, nós temos un organigrama da normativa que ten, digamos que, valeiros por todas partes. E como ten valeiros por todas partes, e nos conventos son mulleres que viven solas, bueno, ahora veremos cantas e como, pois o certo é que a vida dentro era moi libre. Por iso o de emancipación está moi ben posto, porque eran mulleres que na vida da familia, pois, houbera seguramente estado sometidas a casarse con quen non quería, e outras decisións que non lle convenían. E dentro do convento, ao final, tiñan un pasar moi bo, vivían moi ben, e non hai máis que ver o claustro e a horta deste precioso convento para ver como vivía. Entón, que era o que marcaba a normativa? Bueno, voto de castidade, voto de obediencia, voto de pobreza, naturalmente, o retiro do mundo, é dicir, enclaustramento, honestidade e decoro, que é un concepto diferente a castidade, oración e vida contemplativa. Había moitos fraides que escribían manuales para estas monxas, ¿no? Hai este de Manuel Vega y Cuadros, que se... hubo moitísimas reedicións que se fixo a solicitude de don Baltasar de Moscoso para a diócesis de Toledo. Era unha obra que tuvo moitísimo éxito e que había en todos os conventos. Que decía, retiro de profanas comunicaciones necesarias a las esposas de Cristo. Bueno, claro, é todo un programa do que non deben facer, pero que reflecte moi ben o que facían sin deber, ¿no? E, ademais, aquí subliña o feito de que foran esposas de Cristo. E isto xo adianto, lo tomaban al pie de la letra. É dicir, vamos a ver, como a esposa de Cristo vai ter que traballar? Isto era imposible, ¿no? A máis, autochamábanse reinas e esposas de Cristo. Claro, se eran esposas de Cristo, como mínimo teñan que ter servicio doméstico. Non estou exaxerando, ¿no? Moitas destas monxas deixaron testemunhas directas que, leídas da perspectiva crítica da historia,
son moi útiles. Esta traigo a colección porque é unha monxa moi desconhecida en Galicia e chama moita atención porque por ahora é a única venerable que temos en Galicia. Porque María Antonia Pereira do Campo, a Monxiña do Penedo, tene bastante difícil de que a cheguen a santificar en algún momento, ¿no? Pero esta, curiosamente, xa o é. E esta señora naceu en Santiago. E é a fundadora das Doroteas de Sevilla, unha fundación grandiosa. E damo pé para mencionar xa unha cousa. Esta muller entra, deixa unha vida, a vida dela, bueno, hai moitas vidas dela, e hai moitos estudios, esta nace en Santiago de Compostela, afillada de un cuengo, o seu pai era, entre comillas, oficial do arquivo da catedral, e como oficial fixera bastante fortuna coas contabilidades do cabildo, ¿no? E con eso logo marchan a Sevilla e logra ser fundadora dun convento. O feito de que se fundaran conventos por parte de mulleres e de familias é un feito que no século XVI é dunha enorme intensidade. E entón vou empezar aquí a poñer problemas sobre a mesa. Non volverei sobre isto. Ben, en 1797 temos a primeira estadística boa do número de monxas que había en todos os conventos españoles. E, en total había 1075 conventos e en torno a unhas 25.000 23.000 monxas, pero logo, e esta, aunque non se vexe ben, xa o explico. Nos conventos non solamente vivían as monxas profesas, estaban naturalmente as novicias. Pero ven agora o problema, as mulleres seglares que vivían nos conventos e mosteiros son as chamadas señoras de piso, ¿no? Logo, as nenas, as educandas, que entraban moitas veces con 2 ou 3 anos, e que estaban aí hasta que as familias lograban casalas. Se non lograban casalas, quedaban como novicias. As criadas, centos de criadas, en todos os conventos. En este había casi tantas como monxas. Por unha parte, as criadas do convento, por outras criadas particulares. En este caso, de Santa Clara de Pontevedra, tiñan normalmente cada unha a súa propia criada, ¿no? Os donados. Estos son homes, son frades legos que traballaban nos conventos e mosteiros femeninos. Normalmente tiñan un problema físico ou eran zurdos, por tanto non puderon ser monxes ou frades de pleno dereito, e había para os conventos masculinos e femeninos estes homes que eran os que traballaban a horta ou que facían encargos, pero unha presencia masculina permanente nos conventos e mosteiros femeninos, e os criados homes. Por tanto, é un conxunto de xente que convive en un espacio supostamente pechado. Pero xa digo, supostamente pechado, non? Ben, a distribución territorial dos conventos e mosteiros en Galicia é moi desigual. Aquí vemos o mapa, notase moi ben, as zonas escuras é o de maior concentración de monacato femenino. No norte hai o que resta dos mosteiros, ¿no? Hai que facer unha distinción moi clara, mosteiros e conventos non son o mismo. Mosteiros, para que non o sepa, que non hai obriga ninguna de sabelo, son os que pertenecen ás órdenes rendistas, que son as monásticas, e son solamente, bueno, son 4, pero en Galicia solamente había 2, que eran cistercienses e benedictinos. E logo son as outras chamadas órdenes mendicantes, que vendo que estamos vendo, isto era orden mendicante, pero as mulleres sí que se lles permitía ter patrimonio, mentras que aos homens non se lles permitía ter patrimonio. É dicir, os franciscanos non tiñan máis propiedade que os conventos. E, por tanto, as clarisas, que son a mesma familia conventual que os franciscanos, non teñen nada que ver cos seus irmãos homens. Que pasa no norte? O sea, a gran concentración é do sur. E o explicar no sur levaría bastante tempo, pero sintetizo, ¿no? Que é o que pasa no sur? Bueno, no século XVI, en 1591, había no conxunto español unhas 20.000 monxas. En 1768, 27.000. Pero que España, en 1591, ten sobre 7 millóns e medio de personas e a finales do século XVIII hai 10 millóns. Por lo tanto, o crecemento do número de monxas é escaso, ¿no? E ora explicarei por qué. O gran crecemento prodúcese entre 1480 aproximadamente e finales do século XVI, ¿no? Os reyes católicos teñen unha política eclesiástica moi agresiva. Isabel era moi católica, pero o clero non lle tiña un especial aprecio, e sobre todo o monacato. Entonces, apoiados no cardenal Cisneros, que era franciscano, non se sabe, adoptan unha política de reducción drástica do número de conventos e mosteiros, e sobre todo empezaron polo norte: Asturias, Cantabria, Galicia, León, e suprimen
todos los mosteiros femeninos, todos, absolutamente todos, y obligaron a las benedictinas a concentrarse en San Payo de Antaltares, en Santiago, y a las cistercienses en Ferreira de Pantón. Solo dos mosteiros. Se acabó, no quedó más, ¿no? Claro, o concentrarse todos los mosteiros que desaparecieran, las rendas de todos los mosteiros pequeños quedaron en San Payo de Antaltares, de ahí a inmensa riqueza de San Payo. Ahora ven, metelas en ese mosteiro costó a muerte de un dos encargados de Isabel la Católica, Fray Rodrigo de Valencia, que lo mataron directamente. Las monjas protegieronse con armas y resistieronse todo lo que pudieron. Moitas volvieron a sus casas, porque dijeron, estas cambiaron las reglas del xogo, nos viñamos aquí para lo que viñamos, que era para vivir muy bien, y ahora están nos diciendo que tenemos que estar encerradas, que antes no estaban, y que tenemos que estar rezando. Y esto nos no admitimos. Y marcharon a mirar de parte de casa, con lo cual ya tenemos ahí a primera transgresión, y es que quedaron, fueron las que aceptaron, vaya usted a saber cómo, porque probablemente que no les quedó otra, quedar en San Payo de Antaltares, ¿no? Entonces, las de Ferreira de Pantón, un mosteiro mucho más pequeño, hoy en día están pasadas a Armenteira, ¿no? Echaron Ferreira de Pantón. Y entonces, el resto del monacato galego y la inmensa mayor parte del monacato femenino que había en el conjunto español, bueno, esta a tabla para demostrar que tenemos datos muy buenos con todas las diferentes ramas, benedictinas, cistercienses, jerónimas, dominicas, aquí en Galicia hay muchas de las que no las hubo nunca, ¿no? Pero en esta gráfica vese muy bien. A barra que está más grande son todas las variantes del franciscanismo, es decir, las clarisas, las capuchinas, concepcionistas, etcétera, etcétera. Es decir, que no hay una sola rama franciscana, son clarisas, clarisas recoletas, terceiras franciscanas y capuchinas. Y luego a orden agustina, que era, digamos, a que fue medrando más aquí en Galicia en el século XVI. Pero volviendo al século XVI, a creación de conventos, y bueno, acabamos de decir que Isabel la Católica y Fernando Católico, apoyados en Cisneros, elimina los mosteiros, pero no le tocaron los conventos. Porque Cisneros, que era bastante contradictorio, era partidario del requerimiento de las mujeres. Entonces, fue muy partidario de las beatas, por un lado, y por otro lado, defender un modo de vida de las clarisas, que era de su propia orden, ¿no? Entonces, a ellas en ese momento no les tocaron. Con lo cual, van a, o número de conventos de clarisas va a aumentar mucho, pero xa eran, estaban espalladas por todos los núcleos urbanos, tanto en el norte peninsular como en el sur. Ahora bien, va a haber muchas creaciones de conventos en el século XVI. Este es un caso muy claro de una familia enriquecida que crea un convento en Sevilla, que llegó a haber 180 conventos de mujeres, había en toda Galicia 25, en toda Galicia. Esto es una floración de conventos, ¿no? Que una persona que, primero, para hacerse ver, en Sevilla había que, para hacerse ver había que hacer cosas grandiosas, era, como decía un compañero, el imperio del orbe, es decir, la ciudad más grande y más importante del mundo, no sé cuál hace, sin exagerar nada, y era, por una parte, adquirir prestigio y otra forma de inversión inmobiliaria, no hay a menor duda. O sea, esto, ante todo y sobre todo en inversión inmobiliaria, ¿no? A perpetuidad para familia y exentas fiscalmente. También los dos hombres, ¿no? Aquí tenemos ya una cuestión. En segundo lugar, los conventos van a ser el refugio de las clases ricas de origen judeo que no fueron, no marcharon en 1492, sino que se cristianizaron. Se cristianizaron y siguen teniendo un gran poder, pero todo el mundo sabía que fueron judeos hasta víspera. Una forma de lavar el expediente era crear un convento y meter a las fillas ahí. En el caso de los mouriscos, si de la población islámica, menos numerosa, pero ainda así, por ejemplo, una anécdota que subliño aquí, en Santa Clara de Santiago, a finales del século XVI, vivían las mujeres de la casa nazarí de Granada. Eran las fillas de El Chiquito, que era un dos descendientes del último rey nazarí de Granada, ¿no? O sea, seguramente, bueno, decía un compañero meu que solamente a lata que las daban y los problemas que creaban se ayudaba para escribir un libro, ¿no? Porque claro, eran las mujeres que en el fondo eran musulmanas y ricas, riquísimas. Y sabíanse que era la casa real nazarí. Entonces, claro, ahí encerradas en Santa Clara querían todas los sus privilegios, ¿no? Y no fue el único caso, ¿no? Entonces, vemos que se convierte en un refugio social de aquellos que tenían una mácula de sangre, que era la descendencia, ascendencia judea o mourisca, menos esto que otro, ¿no? Teresa de Jesús
Santa Teresa de Jesús era neta dunha xudía que foi queimada pola Inquisición. Probablemente ela non o supera nunca, que non lle contaron, ¿no? Pero está claro que a súa familia tiña que lavar ese expediente, e o feito de que ela fora monxa descubriu o seu expediente da súa abuela en 1956. Non o sabían ni siquiera os carmelitas, ¿no? Por tanto, ese estuvo aí moi oculto, ¿no? Outro elemento fundamental para a floración de conventos e de mulleres metidas nos conventos: a riqueza que se fixou en América. A familia Almonte, que eran ladróns con... pero non estou exagerando, non é unha figura retórica, dedicamos ao roubo, vamos, foron a América, fixeron unha fortuna tremenda e cando volveron eran os señores de Almonte, lavaran todo o expediente, fixeran unha genealogía falsa, que para eso había profesionales que se facían unha genealogía, e abriron un fabuloso convento, e como eles moitísimos, que tamén era unha forma de guardar o diñeiro de América a salvo dos controles fiscales da corona. Por lo tanto, hai un sinfín de causas de carácter social, e vamos tamén ás causas de carácter espiritual que as hai, ¿no? O impacto da nova espiritualidade do século XVI, a que é anterior e paralela a Lutero e a reforma protestante, Erasmo de Rotterdam e os movimentos espiritualistas que contaxaron a moitísimas mulleres, ¿no? Por lo atractivo que tiña, pois, unha espiritualidade que tiña unha sociabilidade agradable e que, digamos, que tratase normalmente de mulleres con un certo nivel, tanto social como intelectual, ¿no? Son estas iluminadas que a Inquisición empezou a preocupar moito, ¿no? E que incluye a Santa Teresa de Jesús, que foi sometida a un proceso inquisitorial, porque, vamos, os primeiros síntomas eran de mística visionaria clarísimos, ¿no? Sálvase, polos pelos, sálvase, pero era obxeto clarísimamente dun proceso inquisitorial. Moitas destas monxas contaxiáronse do protestantismo, e 1559, no auto de fe de Valladolid, foron queimadas vivas varias monxas de Valladolid, e en Sevilla, no auto de fe de ese mismo ano, moitas monxas de Sevilla. Pero claro, estamos falando de un movimento espiritualista, interiorista, que rexeitaba ao rezar os santos, que rexeitaba os sacramentos, porque me teño que confesar, eu falo directamente a Deus, e de aí a ir ao protestantismo solamente había un paso, igual que os monxes e moitos frades de Sevilla e de Valladolid, ¿no? Por tanto, hai unha fiebre espiritualista na que hai que encaixar a Teresa de Jesús, que corresponde precisamente con ese movimento, ¿no? Teresa de Jesús, claro, crea unha verdadeira revolución, polo menos en teoría, ¿no? É que a creación dunha orden nova, aquí xa non é que crear un convento, que era o normal que unha familia fundara un convento, non, era directamente unha orden, e non era a primeira. En 1484, se non me lembro mal, doña Beatriz de Silva é a fundadora das Concepcionistas, que vai a ser unha rama dos franciscanos que será importante aquí en Galicia, porque aquí non moito, pero no resto de España houve moitísimos beaterios, que eran reunións de mulleres que vivían xuntas, normalmente eran de familias ricas, vidas a menos, e que vivían de facer algunha labor textil, pero sobre todo, fundamentalmente, de pedir, non pedir polas calles, sino ir polas casas, e oraban e vestían un hábito que non se sabía por que o vestían, porque non había ninguna legalidade detrás de eso, ¿no? E en un momento dado, o papado de Roma e logo as autoridades eclesiásticas dixeron: estos beaterios hai que acabar con eles, porque están entrando, saindo, estas son mulleres civiles. Entonces empezaron a poñerse firmes o obispo de Ourense, o arzobispo de Santiago, todos eles, e dixeron: bueno, vamos a ver, as que se queiran marchar, que marchen, pero as outras teñen que someterse a unha regla, e vai a ser a da doña Beatriz de Silva, a das Concepcionistas, porque era unha regla, digamos, que suave, ¿no? Porque entraban estas mulleres nunha contradicción, elas en ningún momento fixeran voto de enclaustrarse, nunca, o contrario, andaban sempre polas rúas, e a vestimenta causaba respeto. Entonces, bueno, o proceso de conversión dos beaterios en conventos na diócesis de Ourense foron cerca de 100 anos, e un deles nunca conseguiron convertir, pero foi o caso das Capuchinas da Coruña, que eran antigo beaterio, e foron reconducidas, e bueno, isto non se pode tolerar, e foron metidas aí, ¿no? Bueno, Teresa de Jesús, imitando a doña Beatriz de Silva, todas elas imitaban a todas, sempre hai un patrón de conducta que é moi fácil de ver. No caso de Teresa de Jesús, que é unha inteligencia fora do común, que era unha muller maior, ela entra en religión con 26 anos, ¿no? E unha muller xa que ten unha formación, os irmãos dela intelectualmente son moi bons, e
Por tanto, ela vai a ser unha gran escritora, que eso creo que hai que valorar dela, e non tanto a Reforma do Carmelo. Porque a Reforma do Carmelo o que pretende é unha que a vida dos mosteiros masculinos, dos conventos masculinos e femeninos, fora rigurosa e que respetara a norma, pero consiguió unha primeira generación. Na segunda generación de carmelitas estaban facendo mismito que todas as órdenes, é que vivir no máis absoluto desorden, que era o que a Teresa de Jesús lle disgustaba tanto, ¿no? Decía, bueno, pero isto que son os conventos. Claro, non hai máis que ir a ver a celda onde ela vivía para ver a contradicción clarísima, porque viviu sempre estupendamente. E ela mesma era que non respetaba ninguna das normas das que decían, nin pobreza, nin enclaustrada, que estaba sempre polos camiños e a poder ser polos palacios, e logo voto de pobre, nada, non tiña criadas e vivía nas comodidades, que para eso acababa de salir dunha familia que estaba con moitos problemas económicos, ¿no? Que era o que hai detrás de moitas destas fundadoras tardías, ¿no? Estas son mulleres, por tanto, que sí que queren entrar en religión, pero esa entrada é unha entrada de transgresión. O feito de querer entrar é unha transgresión en sí misma. Este é o caso de María Antonia Pereira do Campo, esta monxa, a fundadora do Carmen de Arriba de Santiago de Compostela, que é unha muller casada que se separa do marido, que non tiñan donde caerse mortos, e entonces ela seguramente leu a vida de outra monxa famosísima da Edade Moderna, que é Sor María de Agreda. Sor María de Agreda, que agora está en proceso xa de santificación, que non o podo entender, era esta monxa que entrou con 2 anos no convento de, creo que me acordo se é Agreda ou Agreda, entra con 2 anos porque a súa nai e o seu pai sepáranse, a nai funda un convento e o pai outro. Entonces a nena nunca saleu do convento, nunca saleu, e era a gran conselleira de Felipe IV. Escribía yo rei o que teña que decir, e en plena guerra con Francia decía lle o rei o que teña que facer. Claro, lee esas cartas e tampouco que dixera nada, ¿no? Pero Felipe IV chegou a visitarla, ¿no? E logo empeza o famoso caso da bilocación, é dicir, que ela aparecíase estando en vida, aparecíase en México o virrei de México, e o virrei de México atendía o que decía a Sor María de Agreda. Bueno, a María Antonia Pereira do Campo non é que lle importara este último, que seguramente sí, sino sobre todo a vida dos pais dela, que se separaron e cada un fundaron convento. E foi a historia de María Antonia Pereira do Campo, ¿no? Que ela deixa a súa autobiografía, que se acaba de publicar por parte da diócesis de Santiago, porque non era consultable, que a tiñan baixo as 3 chaves as carmelitas, 200 cartas e as famosas cartas a súa filla, ¿no? Que son tremendas. Ben, este é un caso de muller que desde que tiña 26, 27 anos decide que vai, non que vai a ser monxa, sino que vai a fundar un convento. Ela non quería ser monxa, quería ser priora do convento que fundara. O sea, así, directamente. O programa é destinado a eso e logra, consigue eso. Consigue separarse do marido, unha separación inexplicable, porque non aparece a documentación por ninguna parte. A orden carmelita desconfiou de que ela estuvera realmente separada. Eu creo que nunca se chegou a separar. O marido métese frade de lego en un convento franciscano en Ocaña, con 5 anos mete ela a súa filla no convento dominico de Loeches, e o seu fillo mando a Roma co primeiro confesor dela, de que había certos rumores de que podía ser o pai do neno. Entonces ese neno vive en Roma, e logo foi, a verdade é que esta señora a historia saliu moi ben, porque ela acaba fundando o convento do Carmen de Santiago, apoiada polo conde de Priegue e por varias fortunas de Madrid, que non de Galicia, e en contra totalmente da voluntad do arzobispo Rajoy Losada, que se opuxe todo o que pudo. E o que iba a decir desta señora era que o fillo chegou a ser o general franciscano de Filipinas, por tanto, e a filla foi superior a das dominicas de, pero a relación cos fillos foi atroz. As cartas da filla son espantosas, ¿no? Madre, me has dejado, no tienes alma, no tienes corazón, e logo queren facela santa, ¿no? E as cartas están perfectamente conservadas no Arquivo Histórico Nacional. Ben, por tanto, aquí tomamos Sor Dorotea, Santa Teresa de Jesús, son mulleres que queren entrar no convento, pero é unha forma en sí misma de transgresión, clarísimamente. A liberación elas encontraron na dentro, e ollo no mando, é dicir, os conventos son lugares moi xerarquizados, e tanto Teresa de Jesús como María Antonia Pereira do Campo como Sor María de Agreda querían ser prioras ou abadesas, o que correspondera, ¿no? No caso do monacato do convento chamase prioras, no caso dos mosteiros abadesas. Ben, as normas decían
que eso non debería de ser así, e volvendo ao que decíamos antes, moitos frades escribiron precisamente para controlar esa vida destas mulleres, porque claro, estas fundadoras non admitían ningún tipo de autoridade, e isto é un dos elementos que vamos a ver agora. Hai algo transversal e é o que elas chamaban santa ignorancia. Bueno, isto de se a ignorancia podía ser santa ou non, tamén se debatía con respecto aos homens, non? Pero certo é que non ter que facer esforzos por aprender nada provocaba feitos como, por exemplo, que Jacques Souberoux, un famoso historiador francés, fixo un estudio de todos os conventos no século XVIII, de todos os conventos femeninos españoles, encontrou casos de analfabetismo en moitísimos conventos. Eu creo que máis que analfabetismo era analfabetismo funcional, é dicir, que en algún momento aprenderan a ler e escribir, pero non sabían facelo. Para entrar nun convento, ninguén lles controlaba que souberan ler e escribir. Se entraban como educandas, porque iban a aprender aí, en teoría, e se non iban como educandas, que entraban xa maiores, os casos de vidas destas mulleres que eu estudiei, entopeime nenas con 12 a 6 anos non sabían ler ni escribir. Son de familias acomodadas, pero ninguén se molestara en enseñarles, ¿no? Bueno, xa aprenderán no novicia. O caso máis extremo que encontrei foi con unha que foi analfabeta hasta moi tarde, e logo topo unha de maestra de novicias. Vamos a ver que podía enseñar en isto, ¿no? Entón, a ignorancia confundíase con inocencia, e que terá que ver unha cousa con outra, ¿no? Entón, que elas foran ignorantes por parte das órdenes considerábase algo positivo. En esta obra, La religiosa instruída en la doctrina sagrada, que é unha obra do padre Ardiol, que se publica en 1715 e houve moitísimas reedicións, La religiosa instruída di precisamente que non debían ler, por tanto, que non había, que era mellor que non houbera libros nos conventos para que non se entretuveran, e os reglamentos de moitísimos conventos e mosteiros decían eso. Por exemplo, aquí Santa Clara, me parece que este de Castellón de la Plana, se le manda a todas as monjas que non tengan en sus conventos ni lean ni escriban algún libro en el que expresa o tácitamente haya banalidades, ¿no? E aquí María Antonia Pereira do Campo, que decía que porque tiña que haber libros nos conventos. Yo en el libro del amor de Dios leo lo suficiente, decía ela, ¿no? Moitísimas delas inventan a historia de que foi Dios quen lles enseñou a leer e a escribir. María Antonia Pereira do Campo, unha destas, que di, bueno, a mí ninguén me enseñou, pero aprendí en eu sola, ¿no? É o que se chama ciencia infusa, ao que recurrían destas monxas visionarias moitísimas veces para dicir, no, é que a mí me ilumina directamente Dios, ¿no? A santa ignorancia eran dos elementos de que levaba a ese visionarismo que había en todos os conventos, ¿no? As monxas, eu teño un compañero que lle chama esas monjas tuyas las volanderas, que eran as que tiñan aparición, se decían que levitaban, ¿no? Foron moitísimas, alo menos hai controlados como 140 casos, moitísimos deles caeron máis da Inquisición, porque claro, a ver, a Inquisición non pasaba por ninguna aparición, nin da Virxen, nin ningún santo. En eso hai, digamos, un principio científico, entre comillas, por parte da Inquisición, ¿no? E sobre todo que había que controlar ese tipo de feitos porque acababan sendo parte de unha certa histeria colectiva, como sucedeu en Portugal con esta Francisca das Chagas, ¿no? Que ela mesma se autolesionaba imitando as feridas de Cristo. Entón, incluso Felipe II, en un momento determinado, chega a creer nela, hasta que se descubre que era unha falsificación. Claro, sempre se descubre que era unha falsificación. Pero durante un tempo, o convento recibía limosnas, visitas importantes, e consentíanse, ¿no? O consentimento viña sobre todo das outras compañeiras, ¿no? Celos, envidias, pero ao mesmo tempo un certo consentimento, ¿no? E iso procedía todo da ignorancia, e sobre todo porque estas monxas visionarias casi ninguna era das familias importantes que estaban nos conventos e mosteiros. É dicir, son normalmente monxas legas, é dicir, as que entraban para traballar para as outras. Entón, nos conventos e mosteiros o que temos esta tipoloxía, e as monxas legas eran unha parte do servicio para as outras. As profesas, as de velo negro, son as señoras que fixeron o noviciado e logo pasan a ser monxas, todas elas das clases poderosas, sen exclusión. San Paio en Caltares eran todo conde de tal, o marqués de cual, se xa en Galicia o máis, non poden haber nada máis arriba, ou as salesas reales en Madrid, que son todas fillas da monarquía, ¿no? Por tanto, un modo de vida que la reproducen dentro, lo que iban a ter
cando estaban fora. Claro, estas outras pagan dote, e según o que di a normativa do Carmelo, o sea, Santa Teresa de Jesús di que as carmelitas non pagan, pero logo vamos a ver a contabilidade, home, non se chama dote, chamase de outra forma donación voluntaria. Bien, da o mismo, pagaban por entrar. As dotes non eran moi altas, temos calculado que no século XVI era 78.000 reales e 13.000 que era San Pablo Antaltares, que era moito máis barato que unha dote de matrimonio. Pero ora ben, coa dote logo había que pagar os gastos de noviciado, a festa do noviciado, que podían ser centos de personas, e logo todas as monxas en todos os conventos tiñan diñeiro propio. Creo que lles permitía ter criadas, ou como aquí as clarisas, que tiñan os propios galiñeiros, nunca baixaban ao refectorio, porque comían nas celdas, as celdas moi ben decoradas, etc. etc. E as legas eran as que facían o traballo, non tanto duro, duro de verdad, facían as criadas, pero as legas se facían un traballo. Ollo, que había legas, por exemplo, San Pablo Antaltares, que eran tan ricas, e contrataban monxas legas, e eran elas as que lle pagaban, por exemplo, para tocar o órgano, ¿no? Unha vez contrataron a dúas irmás que eran organistas porque elas querían escoitar a mellor música e ademais que cantaran moi ben. E a veces permitían ver a monxas legas para facerles roupa a elas, ¿no? Por tanto, non era que estuveran barrendo ou cociñando para as outras, ¿no? Pero xa digo, é un mundo moi xerarquizado en donde a parte máis inferior foi a que intentou destacar, e son estas monxas visionarias das que se fala tantísimas veces, ¿no? E que, bueno, casi todas elas tuveron un problema coa Inquisición en un momento dado, ou coas propias órdenes que reaccionaron dicindo este que cortalo de raíz e non se pode consentir, ¿no? Ben. Bueno, decía, o caso de Galicia é un pouco especial porque hai moi pouquiños mosteiros e conventos. Mosteiros 2 e conventos 23, con unha excepción, por exemplo, que son a Compañía de María, que é un colexio, e que o cambia todo porque é un concepto diferente, son, por tanto, unha compañía educativa. No monacato femenino español hai unha diferencia clarísima con Francia ou con Italia. Non hai órdenes asistenciales, ningún convento femenino se dedicou nunca a asistencia aos pobres nin aos enfermos, nunca. A única acción social que tiñan era a sopa boba aquí en Santa Clara de Pontevedra, Santa Clara de Santiago, os conventos pequeniños non, é dicir, dar racións de comida na porta. Pero logo eran inmensamente ricas, pero non repartían absolutamente nada, non? Non hai ninguna acción social. Hai beatas hospitalarias en Andalucía, sobre todo. Pero é un caso moi especial e son moi pouquiñas, ¿no? Moi pouquiñas. Concéntranse, sobre todo, en Córdoba, en Granada, etc. etc., ¿no? Ben, non vou pararme en isto porque é simplemente o soporte estadístico no que nos baseamos, ¿no? Para ver que en cada orden, dependendo, as benedictinas son as que teñen máis criadas, máis legas, son as máis ricas. Claro, dependendo dos conventos, do tamaño, das rendas que tuveran, pois tiñan máis ou menos servicio doméstico. Este, bueno, antes facía referencia a este gigantesco convento que é onde pasou os seus últimos días Colón e os seus compañeros antes de marcharse para América, que ten unha superficie tan gigantesco que ten casi 2 km² de superficie. E que ten unha peculiaridade que aquí entraron monxas de orixen morisco, e fai un momento explicando arriba no coro debaixo da silla están os versículos do Corán feitos por un carpinteiro do século XVI que él sabía perfectamente que non eran capaces de leelo, ¿no? Que non deixe de ser unha anécdota para enseñar este plano increíble de que teña ademais a vegetación é moi americana porque foron das primeiras que contaron con plantas traídas de América, ¿no? E este é o increíble mosteiro de San Paio de Antaltares, ¿no? Esta gigantesca mole que tamén vai a ser a que sufra en primeira persona o escándalo das monxas fuxidas, como logo veremos, ¿no? Ben, aquí era imposible estas monxas tan ricas que levaran unha vida de recollimento, de obediencia, nin de nada, ¿no? Bueno, estas son as monxas de Belvís de Santiago, que é unha economía completamente diferente, máis pequeno, un mosteiro do século XIV, que estas invertían en unha inversión inmobiliaria moi interesante, inda se conservan os conxuntos de casas construídas por elas no século XVII, ¿no? Ben, a imaxe destas monxas ricas era moi negativa. É dicir, se alguén ten a idea de que na Idade Moderna a xente tiña unha visión positiva destas mulleres, eu digo unha cosa, solamente se restringía aos casos, por exemplo, en donde os conventos femeninos había algunha monxa que se tildara de santa.
Entonces, nesas vilas, a xente iba a escoitar o que decían da santa, dabanlle limosnas e tal, pero era xente urbana, e os urbanos non pagaban esas rendas dos que vivían elas. Elas viven do campesiñado, sin excepción, todas. O mosteiro de San Pablo en Taltares ten rendas en toda Galicia, e o que ingresaba era inmenso cada ano. Por eso eran 48 monxas, 50 e tantas criadas, e o tren de vida era sencillamente como hubieran levado cando estaban nas súas casas, que para eso habían sido todas fillas da nobreza, do alto funcionariado, dos mandos do exército, etc., etc., ¿no? O primeiro elemento que daban a imaxe moi mala era que os conventos femeninos, igual que os masculinos, pero máis os femeninos, porque tiñan moito máis patrimonio, estaban pleiteando constantemente contra os campesinos. Constantemente. San Paio de Antaltares ten que se conserven na Real Audiencia de Galicia 1400 pleitos. 1400. En un solo ano do século XVII puxo 27 pleitos todos contra campesinos. Nunca perdonaba unha renda, nunca, porque os benedictinos de San Martín Pinario ainda perdonaban algunhas, elas xa máis, ¿no? E, por tanto, que imaxen iban a dar cando lle sacaban a xente o de comer, basicamente, ¿no? E un compañero noso da Universidade de León topou un pleito contra un convento que hai en Ponferrada, ¿no? E o abogado defensor dos campesinos chama a elas esponjas de la sustancia rural, é dicir que consumían o que o campesiñado. Logo, a idea de que traballaban, nunca nos conventos e mosteiros ninguna monxa profesa traballou, jamás, nunca. E cando a repostería en Navidades de las monjitas de tal, perdonen, nunca ninguna monxa fixo un dulce, primeiro porque estaba prohibido, clarísimamente. E por que estaba prohibido? Porque, naturalmente, entraban na cociña, decían como había que facer os dulces, e os dulces servían para agasallar os pretendientes que viñan ao torno diariamente, a todas as visitas e por as tardes que viñan a visitarlas toda a familia, e os confesores para que lle rebaixara a penitencia. Entón, estaba prohibido. En algúns casos, solamente lle se deixaba dous ou tres días ao ano, como sucedían, por exemplo, con San Vicente de Oviedo, que deixaban que... Pero elas realmente entraban na cociña e dirixían. Quen facían os dulces? As legas e as criadas, ¿no? Logo, que facían traballos textiles? Bueno, Santa Teresa de Jesús, que no principio dixo, tedes que traballar, e o traballo ten que ser o textil, logo volveuse atrás e dixo, bueno, isto hai que reconducilo, porque claro, se vos poñedes todas xuntas a fiar e a tecer, falades entre vós, e isto non é positivo. Si vendemos tecidos, van a protestar os artesanos, e de onde sacamos a materia prima. Entón, casi é mellor que non fagades nada, salvo que queirades. E cales eran os algunhas bordaban, pero o bordado normalmente era con materias primas moi caras, ouro, plata, e as autoridades das órdenes non estaban por traballo. Vamos a ver, isto é unha banalidade. O bordado de ouro e plata non é traballo, iso é lecer, ¿no? Entonces, eso estaba restringido. Por lo tanto, o que se suponía que tenía que ser unha forma de evitar a ociosidade, pues foi eliminada. O sea, que non leían, non traballaban, e a ociosidade era o gran problema dos conventos. Bueno, o feito de que houbera nenas metidas nos conventos desde o principio, son as famosas educandas, que son as nenas das familias que as metían aí para que aprenderan boas... Cando vamos a ver o que aprendían era saber estar. Entón estaban destinadas ao matrimonio. Se non lle topaban un marido, eran as que quedaban logo como novicias, ¿no? Entón, as educandas, imaginemos este convento, había moitas educandas, pois as nenas, que eran destas familias ricas, e que eran sobrinhas, irmáns ou así das novicias que había aquí. Entón, isto era un jolgorio, como era un jolgorio San Paio de Antaltares, e iso causaba tamén un forte escándalo, como é fácil de entender, ¿no? A parte das visitas e tal. Bueno, isto... o das criadas causaba escándalo tamén, por moi ben que as trataran, e logo as formas de vida do interior. Bueno, isto é un fragmento dunha visita. Este é a visita de Fray Diego de Silva a San Paio de Antaltares en 1760. E ten hacemos notoria na Constitución que prohíbe que se hagan comedias con disfraces, trayendo vestidos de fuera de casa, e que cando con las que están dentro de dicha casa se hicieren, encargamos a la señora abadesa que no consienta a las señoras religiosas ni seglares salgan a la puerta ni a las recajas excusando que las vean los seglares, por lo poco que se edifican en los entendimientos que ven a las personas religiosas, atribuyendo la relajación a lo que muchas veces
es lícito y forzoso arbitrio. O sea, en San Payo facíanse comedias dentro do coro y abrían esas rexas para que se viera de fora. Pero esto non valeu para nada e en todo o século XVIII xa non solamente elas facían obras de teatro e que contrataban compañías de comedias, ¿no?, que entraban dentro dos nosos. En todo, sin excusa. Por tanto, era un modo de vida. Logo, a vestimenta. Bueno, os visitadores de San Payo ante altares, das clarisas de aquí, estas son distintas, non teño tempo para falar delas, todos sin exclusión falaron de, bueno, que non era admisible que non se respetara o hábito religioso. Ninguna respetaba o hábito. O sea, por fora sí, pero logo por dentro iban vestidas de civiles. Por exemplo, as monxas de San Payo ante altares levaban collares de perlas por riba do hábito. Por moito que se lles criticou, nunca se rebaixaron dos collares de perlas, porque quedaba bonito con negro, supoño, non? Entón, en a crítica e as admonicións que se lle facían non valían para nada, porque non hai autoridade. A quen é autoridade dentro do convento do mosteiro? A abadesa, a priora. E como se elexían? Por elección, por votación. Que me apretas na... que porque non me consistes depois na siguiente votación xa non te votamos, ¿no? Que foi o que lle pasou a María Antonia Pereira do Campo cando por fin conseguiu fundar o seu convento en Santiago. Na primeira elección na elexeron priora. O sea, claro, porque ela viña propoñendo rigor. Yo, como que rigor? E as outras, cando vixe a votación, o sea, ela que levaba media vida intentando ser fundadora dun convento e funda, perde as primeiras eleccións, que se disgustou moito. Bueno, non conto a anécdota porque ao mellor, bueno, está escrita, así que a conto. Non elixen, está unha muller de moito carácter, e pide voluntariamente ser enfermeira, que era un cargo tamén. Logo será porteira durante moitísimos anos para controlar quen iba e quen viña. Nombra unha enfermeira, a señora priora elexida no seu lugar cae enferma moi gravemente, ela atende, ao terceiro día a priora estaba morta. E houve sospeitas e houve unha investigación por parte da orden de si sería envenenada por ela. Desde logo, a ela elegiron a priora despois disto. Ben, este é un caso. Ela realmente empeza coa súa vocación religiosa en Santa Liberata de Bayona, como terciaria franciscana. Intentaron a meter nas dominicas de Bayona, non quixo, e entón funda esta casa. Ben, vamos achegándonos ao final. Hai monxas, por tanto, que se liberaron dentro do convento. Para moitas seguramente foi isto. Monxas que encontraron notoriedade dentro do convento, esas legas que escribiron, bueno, que dixeron que se lles aparecía Dios, a Virxen e tal, e logo as que directamente non querían, ¿no? Era un modo de vida aceptable. Cando entraban, renunciaban á herdanza, e isto era o gran problema, era esa renuncia, ¿no?, que se facían de notario. Ninguén se decía, nunca lles decía ninguén, que durante 5 anos tiñan pleno dereito de salir do convento ou do mosteiro, porque así o dixera o papado de Roma en moitas veces, pero sobre todo en 1566. É dicir, a entrada en religión ten que ser voluntaria. O Concilio de Trento preconiza a liberdade absoluta dos individuos, tanto para o matrimonio como para o convento. Pero xa se sabía que nin para o matrimonio eran libres, nin para entrar nos conventos. Unha vez dentro, había o sector que asimilaba o estado de vida, porque era un estado de vida positivo, o sea, sin rigor de ningún tipo. Pero as hai que reaccionan. Son as chamadas monxas melancólicas, que se metían dentro das celdas e normalmente non salían. Tiñan moitos problemas de crisis de ansiedade, e as órdenes, digamos, que consentían eso, e, bueno, comprendían que era o que tiña que pasar. Santa Teresa de Jesús non as soportaba, as monxas melancólicas, decían que era o peor que podían pasar nos conventos, porque non se integraban nunca na comunidade, e realmente aí tiñan logo casos de bulimia, de anorexia, pero é simplemente que non queren estar aí, ¿no? Logo, houve mulleres que saíron porque as súas familias as foron a buscar. Caso moi interesante, Isabel Pardo Rivadeneira e Suárez de Deza. Que pasa con esta familia? Quedaron sin sucesión. E ela, que levaba moitísimos anos no mosteiro de San Payo ante altares, foron a sacarona de aí para que fora a undécima marquesa de Vianzo. Ela entrara no convento en 1753 e tuvo que secularizarse, non sabemos se contenta ou non, en 1778. E logo veñen as que directamente decidiron fuxir. Un colega noso ahora acaba de escribir un libro precioso sobre un caso de Salamanca, que é un tráxico, porque é unha rapaza que desde os 16 anos hasta que finalmente se rinde, pelexou por non estar nun convento, non?
Porque además é unha muller de especiales dotes como cantante e como e tocando instrumentos, se lo vera, quería fazer unha carreira civil e o pai conseguiu, claro, aí non tuvo que pagar unha dote que ya pagaron a él para meter a rapaza no convento, ¿no? Entonces, esta nunca quiso. Pero Ana Sixto encontrou estos casos de das monxas fuxidas e ora acabamos de tomar un estudiante meu, Alberto Lago, que me pasou o caso de María Manuela de la Concepción. Este, os casos realmente coinciden casi todos na mesma época e é que había xa bastante descontento dentro dos mosteiros e conventos e chegaron os franceses. O mariscal Ney foi a todos os conventos femeninos de Santiago e lles dixo que eran perfectamente libres de marchar cando quixeran. E logo, os distintos mandos do exército francés entraron en todos os conventos e deron esa información. No, mire, o goberno francés aplica aquí a normativa da Revolución Francesa, son ustedes libres de marchar. E en Zapallón de Altares marcharon 5 no mesmo día. O sea, eran mulleres que non querían estar donde estaban, ¿no? E é o caso de Manuela de la Concepción. Manuela de la Concepción é do convento de Vista Alegre de Villa García, fundado polo arzobispo don Fernando Andrade para meter as mulleres da súa familia. Non había outra finalidade. Manuela de la Concepción protagoniza 5 fuxidas. Desde 1808 en unha sale ferida porque cae dunha ventana e estuvo gravísima. Pero que chamativo é que con 70 anos seguía querendo marchar, ¿no? Decía, primero morir que volver, cuando facían a regresar, ¿no? O cura de Vilariño, que foi o encargado de facer un proceso, naturalmente, dante do arzobispado, decía dela, en ningún convento será buena monja porque non tiene ni vocación ni afecto a nada que sea de religión. O cura tiño clarísimo. E as outras monxas non querían que volver, de tan problemática que resultaba, ¿no? Claro, finalmente tuvo que volver con 70 anos en donde se iba a coller. Entonces, o propio cura de Vilariño, un tempo despois, escribe lo máis tierno que vi de mi vida o momento en que ela chega, ¿no? E o gran caso, María Antonia Bermúdez de Castro. Este é un caso único por todos os conceptos. É unha das que marcha de San Paio ante Altares en 1809, pero este decide non volver. Pero a decisión é tan radical, que chegou a ir a Roma, ¿no? Pero, sobre todo, o acto máis chamativo, sabía que os diputados estaban reunidos en Cádiz e presentouse en Cádiz. Pues este, a muller, era dunha familia fidalga, que non noble, e tuvo o apoio do conde de Maceda e dos marqueses de Vendaña, que apoiaron, ¿no? Pero a súa familia estuvo totalmente en contra de que deixara o mosteiro, ¿no? Entonces, esta muller queda dela hasta o proceso íntegro no arzobispado de Santiago, chega a recurrir ao nuncio papal, o arzobispo e as autoridades da orden benedictina obligan a volver unha e outra vez e ela resístese completamente, pero as cartas dela é que non deixan lugar a dudas, ¿no? Dice, a pesar de ningún afecto que profesaba el estado religioso, entré de educanda en el convento de las Salesas de la Enseñanza de Santiago a la edad de 13 años, solo por cumplir la voluntad de mi padre, que desde entonces, sin consultar la mía, antes conociendo mi repugnancia, me tenía destinada para religioso. Permanecí por espacio de 2 años en aquella clausura, hasta que, obligada del tedio y disgusto que experimentaba en ella, supliqué a mi padre que me sacase de aquel encierro. Así lo verificó, pero fue para trasladarme inmediatamente y sin detención alguna al convento de Santa Bárbara de la Coruña, en donde permanecí por espacio de 3 años en un estado de violencia y opresión por el capricho de un padre duro y tenaz empeñado en que mis huesos, como me dijo alguna vez, se habían de pudrir en el monasterio. Deseosa de salir de un estado tan repugnante, que esto dicen todas, es decir, que la repugnancia que les causaba o estado religioso, supliqué por segunda vez a mi padre que me sacase del convento, lo que nunca quiso, etcétera, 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 ¿no? Esta muller consigue secularizarse. En 1824, o papado concede a secularización, ¿no? Estas mulleres tiñano absolutamente, creo que xa non teño nada máis que así, pero isto, digamos que a guinda final, e o problema era o que xa dixemos antes, a donde volvía? A donde volvía? As casas que foran dos seus pais estaban xa en maus de sobrinhos ou parientes e estaban acostumbradas ao fin e ao cabo un modo de vida magnífico. En San Paio de Altares non lle faltaba ningún luxo, como aquí non lle faltaba ningún luxo. Volver a casa era duro, ¿no? Sin nada, porque elas renunciaran a herdanza, pues volvían sin nada, por tanto non había volta atrás. Bueno, esta forma parte, non conseguiremos saber nunca se foi un caso real ou non. Si foi un escándalo. O sea, fora real ou non,
Isto salta a prensa de Madrid e foi, digamos, que un dos argumentos que utiliza o goberno liberal para a exclaustración, ¿no? Que é o caso de María Vicenta de Castro López, tamén dunha familia boa, que ten unha relación amorosa e con algún home que entrara en algún momento no mosteiro de San Paio ante altares. Eso está claro e ademais conserva esa documentación. O que xa é máis digno de lenda é que os tratar de fuxir do mosteiro, pois que pola parte, ademais, intentar sair pola parte da Quintana, e que morre enganchada nun dos de sangrase, o sea, o cadáver aparece desangrado cando se lle clava unha das dos picos que tiñan as reixas. Sea certo ou non, isto pertenece a máis ou menos que ao diccionario da Real Academia da Historia. Nos buscamos o proceso non aparece nunca. O autor de isto, que non sei que realmente o que escribeu isto foi Lamas Carvajal en 1874, e non sabemos que credibilidade ten. Na prensa de Madrid saeu, e o escándalo do que xa era un escándalo global, que era a vida do monacato femenino, estaba no punto de mira das autoridades eclesiásticas, das autoridades civiles, e en 1835 o goberno de Madrid decreta a desamortización e a exclaustración, e con eso remata unha fase da vida do monacato femenino, porque a partir de ese momento será completamente diferente. É dicir, que o tipo de monxas da segunda metade do século XIX xa son de extracción social moitísimo máis baixa, nunca pobre, ollo, e logo aparecen órdenes novas de carácter asistencial, caritativo, que veñen a dar un cambio radical, non solamente aquí, en toda Europa, ao monacato femenino. E nada máis pola miña parte, que supoño que me cedín no tempo. Facer algunha pregunta, poden. Quedan 10 minutos. De todas as historias, que tenían viejos, que los enterraban, que, bueno, todas esas historias. ¿Es verdad que tenían novios, que enterraban? ¿Novios? Vamos a ver. Voto de castidade, moi brevemente, hai casos constatados de relacións lesbianas, como non podía ser de outra forma, ¿no? E houve procesos inquisitoriales dos casos descubertos, pero a grande parte dos casos non se descubrirían nunca, ¿no? Logo, suliñei que houve bastantes monxas que foran previamente casadas, e nos conventos e mosteiros había un problema, que son as señoras de piso, que ou ben eran casadas en proceso de separación ou ben eran viudas, que eran mulleres que sabían da vida, para entendernos, non? E logo había a entrada e saída de moitos homens, e logo o contacto directo pola reixa, porque acabo de dicir, isto das visitas vespertinas era común a todos os conventos, non? Entón, porque de feito as familias negociaban as bodas delas mentras elas estaban. Cando se chegaba unha edad que non lle topara un mozo, era cando pasaban a ser novicias, non? Hai casos de... pero sobre todo no século XVI, que é onde están as cousas máis confusas, e en San Paio ante altares unha abadesa que tuvo fillos con un coengo. Bueno, o caso de Coria, en donde varias das monxas tiñan fillos cos coengos da catedral, era ben conocido, ¿no? De aí a que se desfixeran deles, no, eu seguramente que quedaron ou pasarían os nenos, os que sobreviviran, ¿no? Non porque os mataran, senón porque morrían a mitad dos nenos que nacían, pasarían a conventos masculinos e as nenas quedaban nos conventos femeninos. Ahora ben, no século XVII, no século XVIII xa non nos consta ese tipo de casos, non nos consta, no. De que tuveran fillos, sí. Sí, porque a clausura será máis rigurosa, é dicir, o único que se consiga é que teñan encerrada, ainda así. Eu estudié moitos conventos, non solamente os de Galicia, ¿no? Por exemplo, un convento de Málaga, non sei como convenceron ao bispo, iban á playa de días ao ano, pero iban á playa as monxas, e logo parecía lle pouco, porque supen o caso, porque foron a reclamar a ver se podían ser máis días. O bispo dixo que non, ¿no? Bueno, aí claro, en Barcelona, por exemplo, un dos conventos foi a protestar ao Consell de Cent, é dicir, ao goberno catalán. Se mire, é que do papado dignos que non podemos ter tantas criadas. Claro, quen había no Consell de Cent? A alta sociedade catalana? Non, bueno, que teñades as que
considerades que sean necesarias. Ser necesario non teña límite, ¿no? Entonces, a idea de que son sitios cerrados é que nin siquiera ahora, porque eu traballei en Belvís, no arquivo, e ali entraba, eu non, a mí non me deixaban, pero o resto, o que traía non sei que, o que traía non sei cuánto, que si o electricista, que si o capellán, que eran sitios e siguen sendo abertos. E logo, as que servían de conexións amorosas eran, en moitos casos, as criadas, porque eran as que iban ao mercado, volvían. ¿Cómo? Sor Juana Inés. Ah, un caso muy interesante. Caso muy interesante porque Sor Juana Inés de la Cruz, que é a gran escritora mexicana, é un caso clarísimo de utilización da orden religiosa. Tiene una señora que encontra un modo de vida, era hipercrítica co resto das monxas do seu convento, non se levaba con ninguna, e o seu gran enemigo foi o arzobispo de orixen de, bueno, Betanceiro, de Pontedeume, bueno, Seijas, ¿no? Nunca me acordo como se apellida, porque como son dous arzobispos da mesma familia, nunca me acordo cal é un outro. É un caso extraordinario porque México ten abertos dous procesos de beatificación. Por un lado, de Sor Juana Inés, e por outro, o do seu gran enemigo. Entón, Roma non beatifica ningún porque non se pode decantar, pero siguen abertos os procesos desde 1724. Os dous. Que a Sor Juana Inés non se pode beatificar. Unha muller orgullosa, soberbia, unha gran escritora. Pero unha grandísima escritora, non tan grande como di Octavio Paz, que claro, o premio Nobel que escribe unha biografía, que se fixo premio Nobel fundamentalmente pola biografía de Sor Juana Inés de la Cruz, que é apasionante, pero hai moito de literatura, ¿no? A parte do arzobispo, eu tampouco estou de acordo, era un fanático da misoginia, o sea, un home odiaba as mulleres, pero solamente se relacionaba ca súa irmán, ¿no? A causa dun fanatismo, dicía que ni siquiera ca súa nai se falaba, ¿no? E a súa irmán debía de ser da súa corda, e en México, que fixo en México? Pues, un rigorismo, prohibir o teatro, prohibir as comedias, prohibir os touros, prohibir todo. Entón, é un caso fabuloso, porque son dúas formas de ver a religión completamente opostas. ¿No? Bueno, pues, si non hai ninguna máis, fechas ti. Moitas gracias. Nada. Entonces, muchas gracias a todos.